Amigos, amigas, sí, efectivamente es ella, porque ella es femenina, ya se sabe. Y yo te soy de aquí, te soy de esta ciudad que me vio a mí nacer, y a tantos otros y tantas otras. Mira o que me acaba de pasar, que estou falando galego. Ai, que me entraría por dentro que estou falando galego e son de Coruña. Andar polo mundo, que bonito é. E falas galego e es de Coruña, isto é maravilloso, non crees que é unha boa combinación? Maravilloso é raro. Ti crees que é raro? É moi raro, é rarísimo. Andar polo mundo e dormir de pé. Pode que parezca que é raro, pero mellor non é tan raro como nos creemos. Andar polo mundo, que bonito que é. Vos falades galego? Sí, eu. Eu falo galego seguido. Voy a falarlo por encima de todo. Non creo que esa sea tampouco a idea que ten a xente dende fora. Na miña familia, por exemplo, son todos galegofalantes. Unha pescadera, non. Non unha peixeira. Eu vendo peixes en peixeira. Porque aquí en Coruña tamén se fala galego. Que carai, se aquí son as irmandades da fala, pero por favor, si es que